Aproveitando a visita da conselleira, o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, trasladoulle a Etel Vázquez a decisión deste concello de adherirse ao programa de vivendas baleiras activado pola Xunta. Ribeira é un dos concellos xunto a Vila García que conta con máis vivendas baleiras en Galicia. Onte mesmo no pleno debatíamos o que era algunhas das alternativas que se daban e hoxe mesmo lle confirmamos a conselleira o noso interés tamén en participar no programa de vivendas baleiras, no cual Ribeira é un dos concellos que desgraciadamente ten moitas vivendas baleiras e moita xente con necesidade, non? E, polo tanto, bueno, gracias ás axudas que a Xunta dá en ese programa, eu creo que será un incentivo importante para poder darlle, digamos, solución a moita xente que en estes momentos ten o problema do seu aluguer, non? Esta iniciativa, enmarcada nas 12 medidas postas en marcha polo goberno galego para loitar contra os desafiuzamentos, ten como obxectivo mobilizar as vivendas de particulares, empresas e organismos que se atopan desocupadas para ser destinadas a alugueiro social, contando para isto coa participación das administracións locais. A conselleira indicou que se van iniciar as xestións e protocolos de actuación. Vamos a falar dunha das 12 medidas que ten impulsado a Xunta de Galicia activado para axudar as familias en risco de perder a súa vivenda. Estamos a falar dun convenio marco promovido pola Xunta de Galicia, asinado coa FEGAM, un convenio marco que o obxectivo é crear unha bolsa de vivendas baleiras para o alugueiro social, e a Xunta de Galicia financia garantías tanto para o inquilino como para o propietario, financiando dous seguros de multirrisco de fogar e seguro de garantía de cobro, e ademais un programa mobilizando esas vivendas baleiras de forma voluntaria co Concello, por tanto é para toda Galicia. Pola súa banda, o rexedor ribeirense apuntou que se van identificar as vivendas baleiras en Ribeira para chegar a un acordo cos propietarios e que pasen a formar parte deste programa, co que se ofrece unha vivenda digna en alugueiro a persoas en risco de desafiuzamento, mulleres vítimas de violencia de xénero e outros casos especiais. O primeiro que temos que facer é precisamente identificar o que son as viviendas baleiras para precisamente poder chegar aos acordos cos seus propietarios a hora de facer firme o que é este programa, non? Nós temos, como antes decía, unha ordenanza de inclusión social na cual temos, digamos, a posibilidade de solucionar a máis grande parte dos problemas que se podan estar dando no Concello, non? Pero hai outros moitos que é precisamente a infravivienda que en algúns casos se siguen dando, que se poden solucionar por medio destes alugueres, non? Por lo tanto, o primeiro é identificar o que é esa oferta que pudera existir. Para favorecer esta medida, dende a Xunta financiarán unha serie de garantías, un seguro multirrisco do fogar e de garantía de cobro de renda nas mensualidades impagadas, que inclúe asistencia e defensa xurídica.